miña casa non había tradición familiar, os meus pais tiñan unha explotación gandeira e non había tradición familiar no mundo do viño. Estando ao lado, casi non coñecía a zona da Ribeira e a partir de aí, pois pouco a pouco fui introducíndome e xa pois dedicándome profesionalmente ata o día de hoxe. Entro traballando nunha asesoría enolóxica onde teño contacto directo con adegas, sobre todo da Ribeira Sacra, e cos propios viticultores. Ao final o meu traballo era máis contacto directo cos viticultores da zona. Eu facía un pouco de todo, pois tanto estaba en contacto directo como en laboratorio, como en control documental e pouco a pouco pois vaste formando nunhas e outras cousas. O primeiro ano que empezou a traballar na asesoría enolóxica fago un curso de xestión de bodegas e no 2008 fixen o ciclo de elaboración de viños. Pero, dende que eu empezo ata o día de hoxe, pois, estiven, sempre que puden, facendo cursos, asistindo a congresos, a feiras, e formándome. A formación, digamos, que comeza dende o minuto cero, con toda a xente que tes ao redor no mundo do viño, dende clientes, bodegas, comerciais do mundo vitícola, compañeiros de profesión. Desta maneira vin a posibilidade de ser eu a miña propia jefa e organizarme eu o meu propio traballo. Si que é verdad que o mellor hai veces que estou traballando hasta as 12 da noite, como pois, decido que pois, teño que ir a unha cata ou podo asistir a un congreso ou podo asistir a unha feira, si que é verdad que teño que levar comigo pois, a miña oficina, diario. Ahora mesmo eu adícome a levar xestión documental. A parte, bueno, pertenezco ao panel de cata de Ribeira Sacra e tamén do Ribeiro. Pero sobre todo, pois traballo ahora mesmo con adegas de Ribeira Sacra, de Rías Baixas, do Ribeiro e de Valdeorras. E, basicamente, o meu traballo consiste en levar a registrar a trazabilidade e, en algún caso, tamén levar o control documental cos consellos reguladores. Sí que me sinto un pouco orgullosa ao final de poder estar aí ca pequena bodega, porque realmente as grandes bodegas xa teñen personal que cubren ese servicio, pero as pequenas bodegas non dan mantido, porque ao final é todo burocracia, todo papeleo, no Consello Regulador son papel para aquí, papel para acá. A idea era pois, poder traballar, non traballar de forma fixa, sino temporal, en distintas zonas. Vin a maneira de poder quedarme aquí, na miña terra, e seguir vinculada ao sector. Necesitaba un ordenador, internet, e con eso amañaba. Para min, Ribeira Sacra é a miña terra e estou namorada dela. Cada día que a vexo me sorprende, non me canso de vela. Ver todo o que temos ao noso redor e poñelo en valor, porque realmente eu cando comecei, a verdad que a Ribeira Sacra era gran descoñecida, cambiou moitísimo, realmente hoxe está moi ben posicionada. Calquer zona vitícola ten o seu encanto e a xente, a orografía, é todo en xeral. Entrar no panel de cata dende fai anos da denominación de orixe de Ribeira Sacra e recentemente Ribeiro, a parte de seguir aprendendo, supuxo coñecer a profesionais do sector. A parte de poder asistir como xurado a diferentes catas, como por exemplo a cata de viños de Galicia, na que durante varios días tes a oportunidade de catar diferentes viños galegos e compartir a experiencia con xente do sector. Na copa de viño debe estar expresado o territorio, evidentemente.
e todos deberíamos valorar realmente o traballo e o esforzo que hai, porque é moitísimo. Primeiramente, o primeiro que debe valorar o produto é o bodegueiro. O bodegueiro transmitirllo ao comercial, e o comercial transmitirllo á hostelería, e a hostelería ao cliente, ao consumidor final. O mundo do viño é cultura e historia, e eso todo engancha. Eu, dende que empecei no mundo do viño, sí que hai un incremento de mulleres grande. É verdad que sempre tuvemos máis dificultades, porque dende sempre o home sempre tuvo unha presencia maior. As adegas cas que traballo, pois, xa teño varias nas que o papel principal é unha muller, levando a adega directamente. E no mundo da cata igual. Bueno, sobre todo hai moita muller sommelier, e enólogas e bodegueiras cada vez hai máis, cada vez están máis presentes. De base, o que falta aquí é que se traballe o rural, porque se non se traballa o rural, pois non hai unha continuidade. Entón, primeiro teríase que solucionar eso, e despois, pois, isto é unha cadena, e unhas cousas precisan de outras. Temos que manter o territorio, e o territorio mantéñeno, neste caso aquí, mantéñeno os viticultores, e a gandería mantéñeno os gandeiros. Entonces, primeiro debemos buscar a maneira de que eso se manteña, e despois aquí collemos no mesmo barco, collemos, hai cabida para todos. Searas fixo que no momento que ti salías da casa, ou que ti tiñas un concerto, ou tiñas unha actuación, ou tiñas un ensayo, era se ti estabas de baixón na túa casa, e salir por a porta e era como se te meteras un chute de enerxía positiva, non entendamos mal. Transfórmame totalmente. O noso modo de entender a música é disfrutala, e é o noso fin. E, sobre todo, cando estás con xente, cando estás con público que realmente o está disfrutando, ti aínda te subes máis arriba e o disfrutas máis. E eso son experiencias que te levas, son vivencias moi gratificantes. Vivo no rural, e, bueno, era marchar da túa casa, pois, como eu xa nunca marchei, non é como cando, pois, a xente marchaba a estudar fora, eu nunca o fixen, entonces resultábame máis difícil ter que marcharme. A calidad de vida que temos no rural, evidentemente, non a hai fora do rural, e hoxe en día, pois, temos as facilidades de podernos desplazar. Hoxe hai a facilidade de poder traballar dende a casa, e, bueno, pois é unha opción. Pero si é certo que cada vez está máis despoboado, e realmente é unha pena, porque se o rural non se traballa, isto morre. Pero, bueno, aí está o tema, as administracións teñen que mirar por isto.